the first color's the deepest. 'Cause when it comes to being lucky, she's cursed. When it comes to loving me, she's worse. But when it comes to being loved, she's first. That's how I know the first cut is the deepest. Baby, I know the first cut is the deepest. Carrasco y García Clínica Dental patrocina la primera entrevista. Ás veces de noite lembro os cortes da nenez. The First Cut is the Deepest, que canta Cat Stevens. Eu son Dina, a xornalista no meu traballo. Seria normalmente, ás veces exultante de entusiasmo, pero son outra o estar soa no meu piso, na cidade, e son outra persoa moi distinta cando estou na casa de meus pais. Pero aínda é máis diferente o meu traxe interior, as partes escuras, o que lembro de noite cando tardo en dormir. Canta xente temos dentro de cada un de nós. Marta Villar, xornalista de La Opinión, autora de Non temerás os coches amarelos, do que acabamos de ler esta peciña. Moi bo día. Moi bo día, Eva, e graciñas por poñer a Cat Stevens. Bueno, como non, como non. Contanos que se sinte de primeiras así o estar ao outro lado, porque ti xeralmente estás contando o que pasa. Moitísimo máis difícil. Agora entendo moi ben a xente cando lle fago as preguntas. Moi difícil responder algunhas. Teño un problema aquí co micrófono. É moi difícil responder algunhas preguntas, sobre todo cando é sobre un libro que conta así partes así que son algunhas persoais, non, de autobiografía. Pero bueno, é unha sensación nova, pero bueno, grata, de todo hai que aprender. E xa que falas de sensacións, imagino tamén a de Gemma Malvido, a outro día entrevista, imaginaba entrevistándote así con ganas, con orgullo tamén, pero dende, bueno, esa sensación de estraneza, non? É difícil que un compañeiro entrevistar a outro compañeiro, claro. A veces sintes así como un pouco, bueno, unha situación complicada de non quero facerlle preguntas tampouco a mellor difíciles, é unha situación complicada, sí. Nesta primeira novela falas aí moito de xornalista e mencionas esa adrenalina do peche do xornal, de saber que traxectoria terá unha noticia que escribiches dun tema importante, ver a repercusión. É de algún xeito equiparable ás sensacións de ver a primeira novela bulindo entre as maus, ou isto é o precipicio directamente isto? Pois é totalmente distinto no xornal, sobre todo cando tes unha exclusiva. Xa sabemos que che sube a adrenalina, que é o que nos contaxia, o que nos mantén moito a vocación os xornalistas. Do libro, ao mellor, pois isto noutra idade, xa máis maior, pois parece que o tomei con moita máis calma, con moita máis tranquilidade. Tiña un pouco, xusto o día antes de salir ás librerías, pois, bueno, o estómago estaba un pouco revolto, pero, porque, bueno, é unha aposta un pouco bastante persoal, pero dixen, pois mira, tampouco perdo nada, para arrepentirse das cousas que non fixeche sempre hai tempo. Que ben, que sabio isto, complicado tamén ás veces, xa que falase, nos dis que tan personal, canto hai de Marta Villar en Dina, na protagonista, Dina fronte ao lume? Evidentemente, sobre todo a xente que me coñece, xa coñece datos meus, sabe da miña biografía, sabe que hai moitas partes que sí que son autobiográficas. Normalmente úsase moito, polo que eu leo, dos autores que o primeiro libro utilizas moito da túa biografía. Tamén porque é máis sinxelo. É máis cómodo, eu non teño experiencia, non sei como se escribe un libro, e se utilizo cousas que ollo, que coñezo da miña biografía, pois é moito máis sinxelo, non, para sair adiante. Despois tamén outras partes que, ainda que creas que poden ser autobiografía, que non, que son ficción. E, sobre todo, pois iso, hai cousas que eu quería aproveitar para contar cousas que para mí son importantes, eso, sobre todo eso, contar cousas que para mí son moi importantes, que quería decir antes de pasar outra vida, por exemplo, e bueno, foi o que máis ou menos fixe, ou intentei facer. Entendo que unha desas cousas pois é reflexionar xustamente vindo do Día da Muller, da condición de muller, no rural, muller nos estudios, muller profesional, cuidadora, a violencia contra as mulleres.
Sí, o libro fala de todas as bueno, está centrado na muller, aínda que basicamente tamén pode ser de todos, non? Unha muller, de todas as mulleres que unha persona pode ser, non? Ao longo do día, desde eres a traballadora, eres a amiga, eres a subalterna, a nai, eres a cuidadora dos fillos, dos teus maiores, dos pais, eres moitísimas persoas, e iso é increíble, dixo, como temos tan boa saúde mental facendo tantas persoas ao mesmo tempo, non? De ter que facer todo ben e todo eso. Era un poquinho tamén homenaxear a todas esas mulleres que teñen que facer todos eses traballos, mo mellor unha muller que ten que cuidar incluso os seus sogros e abandona, conto aí, abandona a súa vida, a súa casa para meterse na casa dos seus sogros, que lle morriu o home e viúva, e ten que cuidar dos seus sogros que os dous teñen Alzheimer e teñen unha situación tamén con violencia, non? E aguantar eso fai nunha muller é algo alucinante, non hai un recoñecemento. As persoas anónimas, outras mulleres anónimas, son unhas heroínas increíbles e non saen nos medios, non saen noutros libros. Eu, cando como xornalista, do que máis aprendo en todos estes anos, sin dúbida, é da xente anónima. Moito, o sea, está moi ben os famosos, o que podes conocer e tal, pero a xente anónima dache cada lección de vida, de ánimo, de exemplo, de traballo. Eu nunca me deixo de abraiar ca xente increíble que hai. E pois tamén quería no rural non idealizalo, porque a veces é el sitio bonito onde nos vamos a ir o fin de semana. O rural é maravilloso. Ter unha vida no rural é maravilloso porque che aporta unha riqueza enorme para despois ir ti pois para o urbano, para onde sea. É unha cousa que levas dentro, pero tampouco hai que idealizalo porque hai cousas, por exemplo, a soidade que hai ahora mismo. O rural que hai agora non é o que había antes. Agora ves as casas todas con este peche de bloque, están como pechadas sobre si mesmas. Antes todas as casas estaban abertas, tiñan a súa eira, había un traballo comunal, todo iso que se perde. Eu tamén quería contar iso, a Galiza que se perde, esa Galiza do rural que eu, ao mellor, son da última xeración que tuvo en contacto con esa Galiza de coller un esfollador, que é un esfollador aquí no pulso para que talle as fazulas, as mazorcas de millo, cosas dese tipo que hoxe en día, ou que é vivir nunha casa sin os servicios básicos, que seguramente moita xente non sabe nin do que falo. É interesante para comentar entre xeracións, este libro, Sí, entre familias, os que temos interxeracional. familias no rural, é moi enriquecedor, pois algunha das palabras que sae, ou preguntar algún xeito de facer, estas lendas urbanas dos helicópteros da Xunta que tamén saen. Todo o mundo cree que no rural todo o mundo cree que a Xunta solda serpes desde helicópteros. Sí, non hai dúbida. Eu pregunteino tamén lendo e tamén que me falan, si tamén me dicían, tamén plagas Tamén non hai. non só de serpes, para servas Sí, e para sí. demais. Bueno, en fin, é moi interesante falar deste libro que moitos libros porque contas moitas historias, quizáis esas de xente anónima que para que non todas, Sí, non? sí, sí. Comentaba antes con a compañera túa que xornalistas ao longo do día coñecemos moitas historias que nos parecen maravillosas, nos encantaría afondar nelas, non? Pero tes que pasar a seguinte noticia, despois hai unha roda de prensa, despois tes que facer unha reportaxe, ao día seguinte xa estás en outra cousa, non tes o tempo. Sempre nos queda aí dentro, gustaríame afondar nesto, investigar, é unha pena, porque en todas as profesionais que coñezo sempre nos quedan historias preciosas que nos gustaría ampliar. É moi injusto que nos quede aí no tinteiro e estas historias bonitas. Algunhas son, sobre todo, detalles, o sea, da migración, un tipo de migración que, por exemplo, non se sole falar tanto como é a das tantos galegos que foron traballar as plataformas de petróleo, que tamén figura aí. Hai a migración á Argentina, sí que se fala, pero, por exemplo, este tipo de migración non se fala. É moi dura, o que pasa que, claro, ganaban moitísimos cartos, e é certo, pero moitos morreron ali, eran unhas condicións durísimas de frío, de vento, ali no Mar do Norte, pero dese tipo de migración que trouxo cartos para un rural moi empobrecido, puideron salir adiante moitísima xente. Son historias de vida, de a intelixencia natural que hai na xente do rural, que te dá unhas leccións aos que despois nos hispanitas como para olvidarnos, non?
Xa sabes que despois vas do urbano ao rural e o ranqueiro che dá na cabeza cando te olvidas de como se chama. Deixasnos ver tamén un xornal por dentro nunha aproximación que pode resultar moi interesante para todos aqueles lectores avisados que cada mañá non len os vosos nomes, pero non saben Sí. como é o voso día a día. Sí, parece un poquinho tranquilo, pero a realidade é moitísimo peor. Pero bueno, non hai tantos, ao mellor, libros que falen do interior dun xornal, é moitísimo máis loco, na realidade, eu puxeno aí un pouco tranquilo, creo. Pero bueno, efectivamente fago unha comparación con unha colmea, porque eu tiña as na miña casa, é isto, non? O ruído, o traballo continuo, eso, hai impresoras, agora cada vez hai menos, pero xa non fai falta, todo máis digital, pero eu continuo chamadas, tele, ruído, contactos, todo ese continuo traballo, e o ambiente, a veces, pois eso, hai bromas, e tamén, seguramente tamén vos pasa a vos, porque a nós sempre ven alguén ali ao xornal e nos trae, pois eso, orellas, ou nos trae pasteles, ou unha tortilla, sempre hai comida, non? Ali Nos parece. aquí no programa a temos asegurada, Sí. porque temos unha sección os venres na que queremos que nos traian comida. Eso axuda moito o traballo. Sí, dende logo que axuda, sí, alegra moito, Sí. pero bueno, que é curioso e que é moi xeneroso pola túa banda que nos deixes ver todo isto, e moi interesante pode ser tamén para a xente que vos lee cada día, e claro, moito amor pola profesión tamén o hai. Deixasme ler outro pedaciño? Veña. Di non coñezo, isto di un bolseiro Mauro, e di non coñezo ningún oficio mellor se exerce ben, se cumpre como un servicio público, denuncia injustizas, informa de abusos de poder, axuda a transparencia empresarial e política, ou informa incluso de horarios de cine ou funcións de teatro, non? Pois, Estás de acordo con Mario neste caso? Con Mauro, perdón. Nunca mellor dito, porque xusto cando salía do xornal e viña cara aquí, e abrín a porta e unha señora quería entrar e me dixe: "Mira, que eu vivo en Santiago, agora paso por aquí e agora xa sei que tedes o periódico del Correo Gallego, pero non tedes o cine de Santiago. Eso non pode ser". E dixen: "Pois efectivamente, señora, xa falarei con eles". Parece unha tontería, porque ti fas as grandes reportaxes e grandes noticias, pero che ve unha señora e con toda a razón, hai que poñer o cine, pois hai que poñer o cine. É simplemente un servicio fundamental, servicio público. Os cines teñen que estar ben, os horarios perfectamente delimitados, de autobuses, farmacias, todo. Iso é fundamental. E despois, a partir de aí, tamén, efectivamente, un servicio público de estar sempre do lado do débil. Sempre do que non ten os mellores coñecementos para defenderse, porque do gran empresario, do político, e todo eso xa ten os medios suficientes, non fai falta que lle axudes. A quen tes que axudarlle son os que non teñen todos eses medios, e cando exerces eso, lle das voz a cosas inxustas e a xente que fai un traballo increíble que merece saír, eso é o máis bonito da profesión, eso que te mantén a vocación eternamente. Para arranxar injustizas, hai un entramado aquí na novela de mulleres que levan a sororidade a un puntiño máis alá, o límite. Deixa moito pouso, non podemos dicir o mellor máis, non? Pero vaya. A ver, é un pouquiño unha proposta para que se reflexione. Non quer dicir que eso nin eu este de acordo, nin sea positivo ou negativo, é para que a xente reflexione. Sí. Que hai que tomar algún tipo de medida, non dese tipo tan drástico, pero evidentemente non podemos deixar que a situación sexa así, que haxa manadas de menores de idade atacando a unha rapaza de 11 anos, como acaba de pasar, que te deixa absolutamente noqueada. Hai que entender todo o que pasa e entender por que se pode chegar a esa situación, que é o que leva a estas mulleres a facer esta medida, esta iniciativa. Para non ser máis víctimas ou non ser só víctimas, como precisamente vai dedicado, non, o libro? Sí, vai dedicado a mulleres, algunhas van con puntos suspensivos porque desgraciadamente son moitísimas. Isto vai dedicado ás mulleres e ás familias, mulleres desaparecidas, mulleres mortas a mans de homes, sobre todo en casos que para min me deixaron impactada desde o principio, como foi Toñi, Miriam e Desiré cando eu era nova, eu empecé a carreira, foi a primeira vez cando pasou este caso, que torturadas, asesinadas, violadas, eu sentíme vulnerable por primeira vez por ser muller.
dixen, mírame, eu que para ir á miña casa cruzo polo monte e me pode pasar isto. Eu non era consciente do que era vulnerable por ser muller hasta que vin o que lle pasaba a estas rapazas. E aí foi cando empezas a ter esa precaución. Cantas mulleres vamos así de noite e levamos as chaves na man, ou o móvil, eso non é xusto, porque os homes non fan eso. Non hai dereito a ter esa discriminación, nin a non sentirnos tan libres como se poden ter os homes. E tamén a María Xosé Arcos, a familia dela, porque foi das primeiras noticias que fixen como xornalista, cando estaba en Santiago, e eu tiba todas as semanas esas manifestacións no Toural que organizaba a Rosa, a irmán, pedindo, por favor, investigar, nunca se soubo que pasou aínda hoxe non se sabe o que pasou con María Xosé Arcos. Con tantas, Sonia Iglesias, a Bruñedo, un montón de mulleres, e por iso vai dedicada a elas, as súas familias, porque, bueno, sempre son casos que a min sempre me chegaron moito e me parece absolutamente injusto, e que tamén se reflexione, que haxa literatura. Para reflexionar, despois desta primeira novela Mera máis, queremos, Sí, bueno, encantado. O que pasa é que como xornalista que traballas mañán, tarde, noite, fines de semana, xa tocou, como non sacrificas as túas vacacións ou así, é difícil. Bueno, tentarei non a ver. Hai xente que me dixo, unha segunda parte, unha segunda parte non creo. Pero bueno, a ver que se pode facer. Por aquí Isa Bravo fai estos de fortaleza, veña por outra. Pois moitísimas grazas por estar connosco, Marta. Podemos deixar no ar esta proba de galeguidade que, pois, bueno, hai tres cousas que hai que saber. Deixasme deixar os ouvintes unha. Veña. Ese pareceume complicada, as partes dun carro tradicional galego. Cales son? A ver se sabedes. Marta Villar, moitísimas grazas por estar connosco. Non temerás os coches amarelos. Gracias a ti, Teba.